de moitísimos anos, que solo hai 6 como a ela en Galiza. Cantos anos ten? Sí, cantos anos ten? 300 Es un amor mío. Escoitade ben a poesía, porque na poesía damos moitos datos sobre esta arte, vale? Os profes, cando vos recitachedes a poesía, como estaba? Pois a ver se os alumnos tamén están en silencio cando os profes recitan. Julio, pechamos o buzón. Bueno, ben, sabedes que onte comezou a primavera. Entón, a poesía comeza así. Nunha data como a de hoxe, tendo a preto a nosa beira, a quen mellor homenaxe que a nosa preciosa sobreira. Doloña ten por alcume, para non ser esquecida, pois moito mérito ter 320 anos de vida. 21,4 metros erguéndose nas alturas, contemplan os nosos cativos entre xogos e travesuras. Xigante verde entre os seis que adornan a nosa Galiza. Cantas historias podería contar cada metro da súa cortiza. Ainda que das nomeadas ti estás no primeiro posto, algo farías ti mal para terte castigada contra o muro do xoeiro. Mas iso permite nos verte fermosa en cada mencer. Vegas, gorrións e merlos, esvarando por a tua pel. A tua sombra danos calma, o teu tronco vai soñar, o teu pé, o se nos pintan mundos por imaginar. Fermoso exemplar que divisas, dende oira o teu campo da feira. Como non te ia ter no catálogo por ser a nosa árbore sen llei?